amigos, hola amigas, aquí comeza Braulio Tuber. Os meus avós teñen unha casa na aldea. Imos moitos fins de semana para pasar tempo con eles. E a min encántame ir á horta e ver como van crecendo os alimentos que tanto traballo dá coidar. É moi importante coidar e valorar o traballo no campo. E hoxe estaremos no CEIP San Clemente de César para falar do cultivo. E que aprenderemos? ¡Vamos! ¡Hola! ¡Hola! Lilirilirí. Gustouvos a miña canción? Sí. Credes que son o mellor cantante que existe? No. Vos sabedes o que é o cultivo? Sí. A ver, que me pode explicar máis ou menos o que é? Coller semillas, Sí? metelas na terra e regalas hasta que nazcan. Pero semillas de que? Tomates, ¿Sí? lechuga, zanahoria, millo, pimientos. Vos sabedes como se plantan as árbores? Sí. Que se fai? Poñer unha semilla, despois regar. Despois regar. A vos gusta vos plantar cousas? Sí. Plantastedes algunha cousa algunha vez? Sí. Que cousas plantades? Trigo, Trigo? lechuga, Leitugas? cebola. Gustache o brécol? No, pero miña nai a planta. Se plantan en distintas estacións, primavera, verán. Como? A ver que me dis. Ou se hai unhas sementes que se plantan nun momento do ano e outras noutro? Sí. Por que se fai iso? Esta semente é semente de calabaza. Sí. E se planta a finales da primavera. E por que se planta en primavera e non en inverno? Para plantalas teñen que estar moi ben secas, como ben vedes. A ver. Oh! Están secas. Están sequísimas. E cando poden durar hasta 50 anos ou máis. Pero tamén poden ser outras cousas, como por exemplo chícharos, que ahora están así. A ver. Son diferentes. Como? Son chícharos as dúas cousas? Sí. Pois son super diferentes. Este verde, este marrón, porque estes están aplastados. E por que se aplasta? Bueno, para facer unha receta de cociña ou comer. Que se planta? A planta directamente? No, primeiro a tens que semilla. plantar a semente. E de onde se sacan as sementes? Da outra planta. Do froito da outra planta. Vale, por exemplo, eu que sei, pois, dunha cereixa sácase o que hai dentro. Sí. E volvese plantar. Sí. E nace outra cereixa. Sí. Ou que nace? Unha cereixeira. E vos cultivastedes algo algunha vez? Sí. E como fixéstedes? Onde cultivástedes? Na clase. Na clase ou na casa? Na casa. Na casa. Na casa ou na clase? Na clase. Na casa. Nas dúas cousas. Que facíades na clase? Castiñeiros. Sí? E naceron castañas? Castañas e landras. E xa puidestedes coller algo do cultivo? Ou non? No. Porque tarda moito en nacer. Sí. Canto tarda en nacer un castiñeiro? 2 anos ou 5 meses. De que depende? De como tratemos. Hai que tratalo ben? Sí. E como se trata ben? Hai que cantarlle cancións, por exemplo? No. Cal é a comida que máis vos gusta? Por exemplo, a ti? La sopa. A pizza. Pizza de brécol? Sí. Que boa pinta! Caldo. Pizza. De brécol? No. A mí espaguetis. E os espaguetis podense plantar? No. Por que non? Porque non son plantas. Que é o que máis vos gusta plantar? Tomates. A mí sandía. Flores. Fresas. Millo. Millo? Zanahorias, flores, fresas e sandía. Gustache plantar un montón de cousas. Hai anos que nacen máis que outros anos. Sí. Plantando a mesma cantidade de semillas. Eso sí. Sí, eso sí. E é importante o cultivo? Sí. Por que? Porque as plantas polen para o aire e alimentan a varios tipos de animais. E se non houvese plantas? Pois que varias especies morrerían. E nós? Tamén. E vos cultivastedes algo algunha vez? Yo sí. Que cultivastedes? A ver, ti que cultivaches? Yo cultivé una gran calabaza. Como fixeches para cultivala? Encontré una pepa grande de calabaza. ¿Sí? Y creció. E logo que fixeches con esa cabaza? Presentarla a un concurso E que pasou nese concurso? que gané un trofeo.
Quedaches primeiro? Sí. Como hai que facer para coidalo? Botarlle agua. E xa está? No. Podemoslle, por exemplo, poñer un gorro? Para que non teña frío? No. Hai cultivo en todo o mundo? Ou hai nalgúna parte do mundo que non se cultiva? Hai algunha parte do mundo que non se cultiva. En que parte do mundo crees que non hai cultivo? No desierto. E por que non haberá no deserto cultivo? Porque non hai agua. Nin nada. Que ten que haber para que se poida cultivar? Agua. Auga? E terra. E terra. Non poderíamos comer tomates se non os plantamos? Non. Pero eu na miña casa como tomates e non planto. Cómpralos. Cómpralos. Os que os venden, plántanos. Ah, vale, ou se hai alguén que os planta. E sabedes como se chaman as persoas que plantan eses tomates? Eu creo que veñen do espacio. No. Un momento, que vou preparar a cámara. Cantamos unha canción? Sí! Are unha, are dúas e are tres! Castaña, castaña, do chan se apaña, metida no ourizo non é unha patraña. Magosto, magosto, non vai a posto, leva castañas alegres e corpo. Castaña, castaña, do chan se apaña, metida no ourizo non é unha patraña. Magosto, magosto, non vai a posto, leva castañas alegres e corpo. Cuidado cos dedos, podes picar, castañeiro, protege o froito vital. Mirando continuo, metendo nun cesto, deixando secar as castañas do soqueiro. Pobre que vendere o diga e o dente, deixando as castañas alegres. Despois dun tempinho, están preparadas, comemos castañas, castañas asadas. Hoxe estou aquí co profe Pablo. Hola, profe Pablo. Hola, Braulio. Quería facerche unha pregunta. Como traballastedes o tema do cultivo na escola? Pois fomos ao monte, a apañar landras, tamén apallamos pois castañas, trouxeron sementes da casa, plantámolas, regámolas e fomos vixiando que foran medrando. E unha vez que foron grandes, volvemos ao monte, cavamos, fixemos uns buracos e plantamos ali os castiñeiros e os carballos. Uá, traballastedes un montón. Si, esta clase, este colexio é un colexio moi traballador. Que ben, eu paseino moi ben aquí hoxe na vosa escola. Nós tamén contigo, moitas grazas por vir. Profe Pablo, agora temos que ver a cámara e dicimos adeus. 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 Na escola de hoxe aprendín. O cultivo é fundamental para a vida das persoas. Un cultivo responsable axuda a manter san o noso planeta. A agricultura é importante na nosa alimentación. A pregunta de hoxe do reto de Braulio é: as froitas cultívanse? Se sabes a resposta, entra na nosa web osbolechas.gal/BraulioTuber.